O Concello de Baleira agóchase no medio de altos cumios verdes. A chegarse ao concello é descubrir un tesouro de bosques autóctonos e rutas únicas. O máis antigo dos camiños de Santiago percorre estas terras de alta montaña, ofrecéndolle ao camiñante a oportunidade de contemplar unhas paisaxes nas que mesmo as árbores relatan unha longa historia. O Concello de Baleira sitúase nunha posición intermedia entre a meseta lucense e as montañas das serras orientais. O seu relevo, montañoso e acidentado, acada os puntos máis altos nas serras do Mirador, a Vaqueriza e o Puñago, que presentan un marcado contraste cos vales que integran as terras de Baleira. O concello é un punto de diverxencia de augas, xa que aquí se sitúa o nacemento dos ríos Eo e Neira. O Concello de Baleira pertence á comarca da Fonsagrada e limita cos concellos de Ribeira de Piquín, Pol, Castro Verde, Baralla, Becerreá, Navia de Suarna e a Fonsagrada. Nunha extensión de 168 km² vive máis de 1.700 habitantes, distribuídos en 12 parroquias. A vía principal de comunicación do concello é a estrada C630, que conta con acceso directo dende a A6. Baleira é un concello rural que escolleu como contorno a espectacular montaña lucense. Rodeada desta exuberante paisaxe, Baleira creceu ata converterse nun concello capaz de ofrecer todos os servizos, non só aos seus veciños, senón tamén a todos os visitantes que se achegan a coñecer estas terras de montaña. É un concello de alta montaña, de zona desfavorecida, e bueno, hoy afortunadamente conta con todos os servizos. De abastecimiento de agua a todos os pueblos, camiño a todos os pueblos, a luz xa fai moito tempo. E bueno, un concello que estuvo en evolución hasta ahora. Ahora hai un parón que a ver hasta donde lle afecta. Eu penso que vamos a continuar ca nosa labor, pero bueno, máis despacio. A economía deste concello, de carácter rural, tiña ata hai algúns anos a agricultura como a principal fonte de recursos. Hoxe, este tradicional motor económico ten unha escasa presenza, con cultivos dedicados maiormente ao autoconsumo. Os vales dos ríos Eo e Neira dan conta da importancia do sector gandeiro, pois neles sucédense os prados e pasteiros. Destaca a presenza do gando vacún, con produción de carne e leite. A cabana gandeira complétase co gando porcino e, en menor medida, o ovino e cabrún. O aproveitamento dos recursos forestais é outra fonte económica destacada, grazas á explotación da madeira de piñeiro. Ademais, a posta en marcha da Fundación para o Desenvolvemento da Comarca está supoñendo un apoio eficaz para a revalorización dos recursos naturais destas zonas de montaña. Nun concello cunha riqueza natural tan destacada, a chegada de visitantes é continua, outorgándolle deste xeito unha grande importancia ao turismo. O que ven a Baleira non volve solo. Volve a Baleira, o que ven a Baleira unha vez, sempre trae consigo familiares ou amigos. En primeiro lugar, porque Baleira é un encanto da naturaleza, e en segundo lugar, que a xente é encantadora. A ruta turística da Fraga da Marronda e o paso do Camiño Primitivo de Santiago son, xunto coa excelente gastronomía do concello, os principais argumentos que levan os camiñantes a chegarse a coñecer este concello lucense.